Barcia de Mera é unha aldea situada a uns 15 km de Mondariz. Está nun val ao carón do Monte do Suído. Remataron as clases e fun pasar o verán con meus avós. Metín o loro na súa gaiola e leveino. Ao chegar a Barcia de Mera, meu avó creo que estaba máis entusiasmado co loro que comigo. Axudoume a colocalo no sobrado e xa non tiven que preocuparme máis polo animal. O avó leváballe uvas, mazás, millo e o loro chamáballe papá, papá, tan pronto como o miraba. Falaban e falaban e creo que o avó chegouse a convencer de que o loro entendía. Polas tardes, eu ia xogar á praza e un día levei o loro. Non sei se foi para que o animal tomase o sol ou para que os rapaces sentisen envexa. Collín un paraguas, metino nas baleas e cando cheguei ao San Amaro deixeino no palco da música. Todos os rapaces a dicirlle cousas e o loro repetindo o que xa sabía. Papá, lorito, lorito borracho... A ledicia durou media hora e todos voltamos a nosas cousas. Os nenos a xogar as bolas e as nenas líamos contos con anxos que estaban nunha camiña ao sol. Non sabíamos ben o que lle pasaba, pero non podía andar. De repente apareceu correndo, colorado como un tomate, Xosé María do Casil. «Acudide, acudide», berraba. «Xosé dos Polgos está a matar a María da Costureira». Todos quedamos a mirar. Os homes, que estaban a xogar as cartas nas mesas diante da taberna de Secundina, comenzaron a rir. O rapaz, coa cara a punto de estoupar, seguía berrando. O señor abade, don Eduardo, que estaba falando co maestro na praza, colleuno por un brazo e dixo: «Calla, niño, non pasa nada». «Que sí, señor abade, que eu vin cos meus olliños. O soñer Xosé está en riba da María da Costureira e está a bater nela. Que están ali abaixo, debaixo da viña». Todos rían como a parvos. Non podíamos entender nada. Un home estaba matando unha muller e rían. Estábamos alporizados, cheos de carraxe. Quen pode entender os maiores? Nese intre estoupou un foguete e o loro, que xa todos esquecéramos, saíu voando por riba das nosas cabezas. Cando cheguei á casa, o meu avó só preguntou: «Perdeches o loriño?» Non me falou durante días. E na casa houve un disgusto como se morrese alguén da familia. Pasaron os días e cando o loro xa estaba esquecido, veu pola casa Xaquina das Anelas. Era curmá do meu avó e madriña do meu pai. Como a miña avoa e ela eran comadres, tratábanse con moitísimo respeto. Estaban as dúas a falar no patín, mentre Xoaquina acababa de limpar un polo que a miña avoa acababa de matar. A miña avoa gustáballe que ela rematase o traballo porque poñía os lentes na punta do nariz e non quedaba ningunha pluma por moi pequena que fora. «Señora Adelaida,
Sabe que mañá comezan a novena polas almas dos difuntos, dixo. Ah, sí. A miña avoa importáballe pouco as cousas da igrexa. Ela nunca ía. Sí, continuou a señora Xoaquina. Non sabe que hai espíritus na carballeira? Teñen que ser almiñas de rapaces, porque pasan toda a noite berrando papá, papá. Saín correndo a buscar a Anita do Canelas. Xa era grande, tiña polo menos 20 anos. Tan pronto abrín a boca, colleu unha escaleira e fomos á carballeira. O loro, así que nos mirou, fixo unha festa. Collémolo e xa ficou na súa gallola o resto do verán. Pero a novena foi milagrosa. Só foi comenzar e as almiñas dos difuntos desapareceron. Meus avós vivían no Pazo. Non era que a súa casa fora unha casona, non. Chamábase así o sitio. O desenvolvemento, a globalización, a falla de traballo. Non sei moi ben, pero o caso é que as casas que duraron séculos nunha soa xeración están caendo. E o peor é que a xente, en lugar de recuperar, de conservar, fan unhas terribles casas de ladrillo ao carón das dos seus antergos.